aquí a casa funciona de moi. Esta era do que mandou facer a estatua de arriba. Non, non, desto falaremos despois, non? Desto falaremos despois. Bueno, esta é a casa blasonada de Mon de Ardiz. Mon de Ardiz. Os señores de Mon, dende moi antigo, foron poseedores de extensas propiedades por toda a Chaira e outras zonas como a antiga provincia de Mondoñedo. O primitivo orixe de enradica en San Martiño de Oscos, no Principado de Asturias, e pasando por Galicia por ter casa solariega na Fonsagrada. O blasón, foi este blasón que estamos vendo, foi labrado a mitad do século XVIII. Semellase a un pergamino, leva unhas troitas e unha M, sumando a unha O, que representa a unión dos vínculos en Galloso-Montenegro. Se ve perfectamente, creo que agora, estaba mirando por a vez que teño estado nesta casa. Pois sí. Leva por armas un castelo con tesón sumadas a unha estrela de cinco puntas, que a debe ter arriba, armas que representan os García das Penelas. Tamén outra familia de... vamos a ver, esta casa perdeu o elemento propio de unha vivenda señorial, como foi unha muralla que a definía, que separaba tamén do seu camiño, non? E esa muralla, pois foi, que cousas da vida, foi para afirmar o camiño. Son cousas que pasan, non? Non había pedra e afirmar o camiño. A antiga casa estaba ubicada aí arriba, xunto aos castiñeiros, e esta nova edificación foi construída no ano... hai 100 anos, máis ou menos, perto de 100 anos foi construída esta casa. E hasta hai 35 anos foi residencia habitual de sucesivas xeracións de caseiros. Un bisavó deste servidor, meu bisavó materno, pois naceu aquí en esta casa. Esta casa non, sería anterior, por suposto, a primitiva casa. Hoxe, esta casa é da familia Álvarez de Mon. Álvarez de Mon, que vive na Coruña, está casado con unha filla, cunha sobrinha, perdón, de Alfonso Molina, do que foi alcalde de Coruña. Son os que, os propietarios, por suposto, desta casa. Estamos na zona dos Escouredos, que fai referencia a escorias, as minas de ferro explotadas polos romanos. Que hai desas minas? Pois vou a dicir, nestas minas hai o seguinte. Eu, con o noso pai, traballando unha terra que temos aí abaixo, pois cada vez que noso pai, que era o que araba co arao de ferro, non con arao romano, saben que arao romano? Sí, sí. Bueno, arao romano e arao de pau, non? Pero este era arao de ferro. E cando se andaba arando, sempre as vacas en ese sitio, en este punto, sempre prendían e paraban. O sea, non se podía mover porque paraba o arao aí, non? E entonces, bueno, demos en excavar, veu un irmão, eu era pequeno, meu irmão era maior, e noso pai, e excavaron e aí atoparon, pois, unhas columnas, non? Unhas columnas que despois tamén veremos unha que atemos na casa ali nunha mesa, non sei se a Terea viu outro día, non te ligache, pero esa foi aquí de onde explotaron. E bueno, despois tamén apareceron moito restos de ferro e incluso cerámica e todo eso aparecían aí, non? Estamos a falar aquí, pois, dos Escouredos. E estamos, como apuntábamos, na parroquia de Coea. Candidata a nacencia do emperador romano Teodosio Grande. Entre outros historiadores, o latino e Dacio, considera que Coea, antiga Cauca romana, foi o lugar do seu nacemento. Foi o último emperador romano que entre os anos 378 e 395 d.C. tratou de unificar todo o seu imperio. Sin duda que esta terra foi o último punto de resistencia galega á denominación romana. Estamos, repito, en Coea. Certo, terá algo de lenda, pois posiblemente que seña algo de lenda que o emperador romano naces aquí, pero como dixen antes, vamos a arrimarnos para a nosa parroquia, vamos a traerlo para aquí, vamos a mantelo de que naceu aquí. Bueno, seguimos percorrido. Que hayan traído muchas familias de Coruña a tener aquí comidas, aquí por... Seguro. Pasad aquí, por favor. ¿Verdad? Aquí era un aire. ¿Era un aire? Ah, era aquí, sí, ahí era aquí. Era aquí. Aquí viñamos a mallar. Claro. Sí, señor. Viñamos a mallar aquí, te digo.
Por certo, que tiña un aire moi grande, que botábamos aquí mallando, pois máis dunha tarde, non? Pero sempre era un lugar con moi boa propiedade, con moi boa propiedade. Bueno, tuve o gusto de poñer aí robles americanos, todo por aí abaixo, verdad, que é moi bonito tamén este paseo. A ver, dime. Bueno, este era o despacho, están todos, este era o despacho de Ocio Ventanal, onde estaba don Alejandro Reyes Toyen, esta casa era onde vivía, precisamente, o Sagrado Corazón, pues témolo pasando aí eses castiñeiros, ¿no? O sea, era onde vivía. Bueno. Bueno, casa de Reyes Toye Pedrosa ou granxa de Coea. Débese a súa orixe a gran expansión do mosteiro cisterciense de Meira a mediados do século XII. Os monxes brancos, como eran coñecidos, crearon un conxunto de granxas nas terras que dominaban ata finales do século XVI. En esta data se disfrutaron da súa tutela e dende entón a propiedade se mantuvo ininterrumpidamente na mesma familia de doña Mercedes Pedrosa Miranda, con quen casou don Alejandro Rey Estolle. Hoxe a propiedade e dos seus netos Alejandro e Mercedes Rey Estolle de Gollada residen en Barcelona. E como poden comprender, que está todo cuidado, bastante cuidado, pois veñen sempre pasar aquí os meses de julio, agosto e hasta mediados de setembro. A súa casa foi construída, esta casa foi construída no ano 1922, en o mesmo lugar que ocupa esta casa, pois había antes unha antiga. O escudo heráldico, que noutras casas, señorais, campea no seu exterior, aquí está ubicado no salón principal, cos emblemas nobiliarios da familia. As notas xeneolóxicas desta familia, a que teñan un dato curioso, enchen 20 páxinas do libro Historia, Arte e Patrimonio de Castro de Rei, escrito por Luis López Pombo. Don Alejandro Rey Estolle quedou viudo de doña Mercedes Pedrosa, un venres santo de 1925, e volveu a contraer con unha catalana, doña Rosa Inver, do cual tiveron ni máis ni menos que 14 fillos. Eran outros tempos, obviamente, non? Vou falar solamente dos 4 primeiros, non? Todos teñen a súa historia, moito, verdad que sí. E entre eles vou falar de José María Rey Estolle, jesuita, desterrado de España pola República, pasou por Lagos, por Italia, faleceu aos 22 anos facendo alpinismo en Suiza. Outro fillo, Alejandro Rey Estolle, tamén jesuita, historiador, novelista, ensaísta, autor de máis de 70 obras publicadas baixo o pseudónimo de Adro Xavier. Non sei se lle son algún, Adro Xavier. Carlos María, outro fillo, foi un moi laureado, un marino e piloto que faleceu un accidente aéreo en novembro de 1939 aos 33 anos. E Ignacio, diplomático, agregado de turismo na Embaixada de España en Cuba. Italia. E o Centro Cultural de Bazar, pois leva o seu nome de Ignacio Rey Estolle. Todos estos están falecidos. Pozo algo máis, porque, bueno, me uneme unha gran amistad con esta familia, moita amistad desde sempre, e don Javier, por exemplo, que faleceu recentemente, as súas cinzas están depositadas aí, debaixo deses ciprés, están depositadas aí. A súa profunda religiosidade desta familia e o extremismo político do momento, en plena guerra civil, pois a súa casa de Barcelona foi atacada, saqueada e queimada. Estamos a falar, claro, evidentemente, no ano 1936. Eles estaban aquí en Coea e esa casa pois quedou totalmente calcinada, non? Foi unha familia, como poden comprender, como estou falando, como están explicando, unha familia moi señorial, hai 50 ou 60 anos. Bueno, hoxe son menos señores, grazas a Dios, hoxe xa son menos señores. Pero bueno, repito, en eses anos pois foron moi señoriales. E este é o que lles podemos contar desta ruta que estamos prácticamente terminando, non? Terminamos prácticamente aquí. Sí. Bueno, nada, eu desexo que lles fora de...
de proveito para a saúde e tamén un pouco tamén para o espírito, non? Claro, vivía perfectamente desde o seu despacho. Claro. Que era esta, estaba o seu despacho teñiño aquí, que eu todavía os netos pois teñen, siguen tendo mantendo o despacho e o salón en esta planta aquí debaixo. Y claro, que ese, o Monte Medulio está aí en frente, ese, ¿no? Que claro, se ve en frente. Aqueles pinos ali. Sí, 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 sí. Por sí, encima daquel eucalipto. Sí. Que estivemos aí, aí está o Monte Medulio, non? Aí está un monte de escritas. Pero, joder, pues tamén encaprichou se ven con monte, non? Porque... Sí, bueno, porque vamos a ver unha cousa. Vamos, veremos ali. Ali está o Monte da Pena, que está no medio de Bazar, verdad? No corazón de Bazar. E ese sería, pois máis o sitio máis alto, me parece. Pero, bueno, o 14 por aquelo e... Sí. Vamos a dar por aí a volta. Bueno, esas casas que ven por aí eran que tiñamos caseiros, que aquí había 4 caseiros. E, bueno... Agora xa tiñan pensado un pouco para introducirse no medio en casa rural, pero bueno, non quixeron porque lle facían asistir aí telas abertas 15 anos. E aí adiante hai un marco que se chama o Marco de Meira. O Marco de Meira separaban os terreos dos frades de Meira cos condes de Lemos. O sea, aí adiante, nada, por aí a un quilómetro de non, está o Marco de Meira. Pero o que iba a decir? Estes monxes, pois, lavaban eles as granxas, non? E as tiñan, as ubicaban sempre, máis ou menos, a un día menos a un día de que puderan chegar ao mosteiro, non? Porque todos os fines de semana, pois, iban ao mosteiro, non? O sea, eso me comentaron, precisamente, un día, falando desto, Mercedes Rey Estolle, non? O sea, que é o que me comentaba de estes monxes, non? Que eran moi hábiles, non? Sempre ubicaban nos mellores sitios. Sí. Facemos un cucheiro de café. Pois vostede tamén ten unha casa bonita, carai. No, bueno, como vira, non? Bueno. ¿Cuántos años lleva de muiñeiro? ¿Toda la vida? Pues vamos a ver, desde el año 59. Tenía un trocinho de terra, vamos, te lo cederan 4 ferrados. Y decía a nos, comprai-me esto. Dije yo, ¿cuánto quiero por ello, señora? Dijo, 8.000 pesetas. O eso, y tenía una cartilla. Pero xa 8.000 pesetas daquela xa eran ben cartos, cuidado, que... Cando eu manchei para a mili era, claro, chaval. E ter el 8.000 pesetas na mili? Sabes como fixe, eu tiña 8.000 pesetas. E dixi eu, non queria que me soubesse na casa que tiña el cartos. E levou-nos con usted? Non os vei. Daquela ter unha bicicleta era igual que a ter un Mercedes, que non había. Non había un coche. E dixi, como non vou guardar estes cartos? Enrolei nos meus enroladinhos, meus enrolados, e depois com um cordão, saco eu o punho à bicicleta, meto ali os cartos, o punho à eu! Faz o boa! Chamou a ti, não! Oi, e deixei-nos ali guardados. Meu pai, ali na viagem, nisso já polilhava.